Para o BNG, o ensino é un dos eixos centrais da súa política, de aí que organizara unha serie de encontros con representantes das distintas AMPAs da comarca, neste caso de Boiro e a Pobra do Caramiñal. As reunións serviron para analizar este inicio do curso escolar e facer unha radiografía da situación real do sistema educativo na comarca, nun tempo ademais no que a chegada da COVID está a condicionar en moito a volta ás clases. Hai algo para nós que está por riba aínda, se cabe, do ensino, e é a saúde das persoas. Neste caso, estamos a falar da saúde do persoal docente, do persoal non docente dos centros e, dende logo, do alumnado. E nós consideramos que a Consellería foi tomando unha serie de medidas absolutamente erráticas que non deron e que non dan, aínda a día de hoxe, pé a que os centros podan empezar o curso, iniciar este curso con tranquilidade e con seguridade. Dende o BNG culpan desta situación a Xunta, que estivo ausente durante estes meses, despreocupada de preparar doutro xeito esta volta ao colexio. Ninguén entende como é posíbel que unha Xunta que tivo dende o 12 de marzo competencias para preparar este inicio de curso se nos planta agora co curso xa iniciado, ou un día antes, como foi o caso da publicación do protocolo dese inicio de curso, a deixar a comunidade educativa pois nunha situación de caos absoluto. A Xunta tivo tempo e competencia para reducir ratios. A Xunta tivo tempo e competencia para habilitar espazos. A Xunta tivo tempo e competencia para contratar profesorado e para, preparar un inicio de curso á altura da situación que estábamos a vivir. E fronte a un goberno responsável, que sería o que agardamos todas e todos, o que nos atopamos foi un goberno que se dedicou a improvisar, a ter unha comunidade educativa absolutamente á deriva e a botar balóns fora. O BNG defende un inicio de curso presencial e seguro, pero cos investimentos necesarios para garantir a máxima seguridade de toda a comunidade escolar. Tamén criticaron que a Consellería de Educación trasladase a responsabilidade a concellos, direccións e AMPAs na organización das actividades de madrugadores, comedores e actividades extraescolares.